O Pleno do Consello Social da Universidade de Vigo aprobou os orzamentos da Universidade para o 2025. Son continuistas no senso de que permitirán seguir coas mesmas políticas de persoal que levan ata o de agora e tamén conseguir a remuda xeracional e reequilibrio de áreas e ámbitos que se propuxeron hai 7 anos, cando o equipo de goberno se presentou ás primeiras eleccións. O seu obxectivo é ter unha universidade máis rexuvenecida, con moita calidade e forte en investigación, ademais dun maior equilibrio en termos de profesorado. O orzamento é moi similar ao do ano pasado, acadando os 248,8 millóns de euros. En canto ao gasto por programas, a principal partida correspondente ao Goberno e Administración da Universidade representa un 63% do total, dos cales a gran maioría se destinan a gastos de persoal e a gastos ordinarios e de funcionamento. O seguinte programa en relevancia é para investigación e transferencia, que representa o 21% do gasto. O programa de dotación e mantemento de infraestructuras e equipamento conta cun orzamento de 23,7 millóns, un 10% do total. Para o apoio ao alumnado e á docencia destínanse 9 millóns, un 4% do total, incluindo preto de 4 millóns para innovación educativa e 3,3 para internacionalización. A dotación para os centros representa o 2% do total, un 1% para a dotación de fondos bibliográficos. Complétase o cadro con 1,2 millóns para actividades de extensión universitaria, tanto culturais como deportivas e de captación. Así, neste curso, o total de alumnado matriculado na Universidade de Vigo ascende a 20.148 persoas, 16.041 en titulacións de grau, 2.078 en mestrado, 1.472 en doutoramento e 557 no programa universitario maiores.